Bo día, que tal estades? Vai agora un vídeo para alumnos de segundo medio, corda pulsada detrás, guitarra acústica. Imos aprender un reel escocés moi famoso e nel interésame moito porque se machaca moito esta ornamentación. Todo isto, que sería ta, ta, e agora o tresillo. Vale, o tresillo abaixo arriba. Son movimentos de púa que van arriba abaixo. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Vale, era para practicar. Tamén vai estar traballando nunha escala, a diferencia de Clancy Lover, que é unha escala que se quera maior e despois algunhas veces iba a mi sol lidio, pois nesta escala se vai a un re menor dórico, que sería corda aire, segundo aire, e subimos igual. O mesmo debuxo que nesta corda aquí. Vale? Entón, e este outro, íamos a por él. Aí, 1, 2, 3. Vale, e dúas cousas aquí fundamentais que creo que dificultan a peza, que é isto do principio. Vale, isto como se fai? Porque nos vai a ir a unha terceira maior descapada. Isto é unha peza de gaita, Entón isto faixe. Eso aí. Empeza aquí, al aire. Xa temos o dedo preparado para a sétima aquí. Al aire ahora. Terceira. E agora facemos un arpexio. Vale? Isto é o difícil. Veis? É moi fácil que se te escape unha corda aquí. Repetimos. Ornamentación. E volvemos a sol. Entón, todo este lío xunto. Vale, entón, imos vendo o principio hasta aquí. Vale, e agora vamos a mirar este final da primeira parte. Aquí é tan importante o que pasa aquí como o que sucede aquí. Vale? Mirade ben a man dereita agora. É como se me parara nun momento, porque xa o fai toda a man esquerda. Me quedo como parado na dirección da púa. E agora, arriba e abaixo. O sea, o sol me cuadra púa arriba e o mi púa abaixo. E agora xa deixo esta postura para rematar a peza en... Vale? Entón, me cuadra. Vale?
repaso de toda a primeira parte con estas dúas cousas que sabemos que son os puntos máis difíciles. Vamos despaciño. Do, tre. Vale, esta sería a primeira parte. Vai grabación da segunda.